O legado das xeracións que viviron no territorio son a paisaxe, o patrimonio cultural e a biodiversidade da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Os veciños dos seus concellos son os protagonistas da súa historia. Esta é a voz da Reserva da Biosfera, a terra dos nosos avós. Chámome Julio, estamos aquí en Destriz, no concello de Villalba, do que estamos sembrando aquí nós, que normalmente é cereal, mas rotamos con grelo. Pois esta finca ten 1 hectárea, pero hai máis variedade de fincas que temos en produción sobre 5 ou 6 hectáreas. Bueno, hai algunha que sobre todo para a produción de grelo, que ten máis en minifundio, que ao mellor está en fincas de media hectárea ou igual algo menos. Pero para trigo xa case deixan de ser rentables. Con cereal está normalmente desde noviembre ata agosto, finales de agosto. O nabo tens que sembralo desde o 15 de agosto ao 2, 3 de setembro. E claro, todos rotamos co nabo, depois o nabo sí. A recollida empeza desde agora, desde outubro, hasta abril. Entón vamos máis ou menos rotando as variedades de cereal. Sembramos callobre e cabeiro, está certificado pola CIAM, pola Xunta de Galicia, e o grelo sí que está certificado tamén pola Xunta. Sembramos no grelo, sí que hai máis variedades. Hai o grelo de Lugo, o de Santiago, e dentro do de Santiago hai varios ecotipos. Nós recollémolo e despois, digamos, vendémolo a 2 muiños, un é aquí do lado de Villalba, que é o Molino de Isabel, e outro é o Muiño de Carballo, que está en Coruña. E despois eles, por exemplo, o Muiño de Isabel, si que vendemos o trigo, e ela coloca a fariña nos diversos puntos que ela, compradores que ten. E no tema de Carballo, si que nós vendemos o cereal, e despois si que nós vendemos, digamos, mandamos o cereal a Carballo, e ali produce a fariña, e nós temos xa varios clientes para que nos consumen a fariña, varios panadeiros. Entre deles é Panadería Grela da Coruña, Roiser da Coruña, de Lugo Panadería Fraga, e despois, si, co tema do grelo, pois só temos un cliente a día de hoxe, un comprador, que é a Rosaleira de Pontevedra, do Rosal. Traballo aquí, máis ben por as fincas todas que están en produción, ou case 80 ou 90% das fincas que están en produción, pois son familiares, non son da casa, pois son de tíos, primos, e máis ben para que non estean abandonadas, para sacar un pouco de productividade ás fincas, que non seña solo, pois vamos coller o trator de abrazador e vamos a limpiar todos os anos, de paso que faz un traballo, está limpia igual e sacas uns beneficios